os ciudadanos, leolles. A experiencia destes 70 anos demostra que hai constante necesidade de reforma e adaptación aos tempos, avanzando rumbo ao objetivo final que conceder a todos os países, sin excepción, a participación e incidencias reais e significativas nas decisións. Todos os países, sin excepción, é dicir, supoño que os países de Europa do Sur, os perguiceiros ou tal, tamén as decisións que tome, por exemplo, pois, o Eurogrupo. Bien. Esta necesidade de unha maior equidade especialmente verdadeira nos órganos con capacidade executiva real, como o Consello de Seguranza, os organismos financieros e os grupos ou mecanismos criados especificamente para enfrentar as crisis económicas. Os organismos financieros internacionais deben velar polo desenvolvemento sustentável dos países, evitando unha suxección sofocante deses países a sistemas de crédito que, lonxe de promover o progreso, someten as populacións a medidas de, a mecanismos de maior pobreza, exclusión e dependencia. Bueno, pois, terán vostedes que debatir non conmigo, senón co Papa Francisco. Desévolles sorte porque, evidentemente, ten moi bons argumentos. A situación é tan horrorosa, é tan absolutamente irracional, que Óscar Lafontaine, que non é marxista-leninista, en un artigo que se titulaba "Que podemos aprender da chantaxe ao goberno de Siriza", decía: "Eu estou a favor dunha volta a un sistema europeo de monedas que teña en cuenta as experiencias aprendidas con este sistema monetario e que coa súa construcción beneficia a todos os países que formen parte do mesmo. O sistema monetario europeo funcionou durante moitos anos non sen dificultades, pero mellor que a moeda única. Pese ás tensións inevitáveis, posibilitou unha e outra vez compromisos que axudaron a compensar os diferentes desenvolvementos económicos. E iso é así porque os bancos centrais dos países membros estaban obrigados, por desgracia, somente por un corto período de tempo, claro, a estabilizar os cursos de cambio dos socios do sistema monetario europeo. Dentro do euro, somente os traballadores e pensionistas españóis, gregos ou irlandeses, tamén os alemáns da precarización, cargan co peso da devaluación interna mediante a baixada de salarios, os recortes de pensións e subidos impostos". Bueno, pois todo isto xa se tecendo. Si, cada vez que o decimos dende aquí, se xan do Grupo Socialista, se xan do Grupo Socialista Galego, do Grupo Mixto, ou de Alternativa Galega Esquerda, dende aí salen dicindo que todo isto, que va, en absoluto. Polo visto, Óscar Lafontaine é un imbécil, e vostedes son absolutamente sabios. O home que foi o ministro de Finanzas da SPD no goberno alemán, hasta o momento en que a SPD pegou a virada a asumir as políticas ultraliberais, e Óscar Lafontaine naturalmente dimitiu e participou na fundación de Linke, naturalmente. Bueno, pero é que, ademais de eso, resulta que James Galbraith, nun artigo tamén, este máis aínda máis recente, do mes de agosto, naturalmente James Galbraith, supoño que saben todas sus señorías quen é, o fillo de John Kenneth Galbraith, etcétera, e unha das... o autor do mellor estudio sobre o proceso de agravación da desigualdade nos anos 2000, recoñecido por todo a xente que ten talento no mundo, pois nese artigo escribía o seguinte. Abrevio a lectura porque senón non vou ter tempo. "O pasado 8 de xuño tivo o honor de acompañar a daquela ministro de Finanzas grego Varoufakis a un encontro privado con o ministro alemán de Finanzas, Wolfgang Schäuble". Xa saben ustedes que Wolfgang Schäuble, ese nazi disfrazado, que podremos perfectamente equiparar mutatis mutandis con Walter Funk. Walter Funk, non teñen por que saber quen é, porque ustedes non son economistas, non teñen que saber economía, pero Walter Funk era o ministro de Economía e Finanzas de Hitler entre 1937 e 1945. Fixou cousas preciosísimas. Por certo, salvouse dos tribunais de Nuremberg, que o saiba. Bueno, pois... O día seguinte, o segundo honor foi ofrecer a moeda de chocolate, porque se ofrece moeda de chocolate do euro, a un terceiro ex-ministro de Finanzas, o profesor Giuseppe Guarino, decano de Constitucionalistas e autor dun impactante libro sobre os tratados europeos e euro. A tese do profesor Guarino reza como sigue, aspas:
O 1 de xaneiro de 1999 perpetrouse un golpe de Estado contra os Estados membros da Unión Europea, contra os seus ciudadanos e contra a propia Unión Europea. O golpe non se deu por medio da forza, sino con astucia fraudulenta por medio da regulación 1466/97. O papel asignado polo tratado, artigos 102, 103, 104c, ao objetivo de crecemento perseguir pola actividade política dos Estados membros é eliminado e sustituído por un resultado, a saber, equilibrio presupuestario a medio plazo, consecuencia directa delo. As institucións democráticas contempladas pola orde constitucional de cada país non sirven xa a propósito algún. Os partidos políticos non poden xa exercer a menor influencia. As folgas e os peches patronais deixan de tener o menor efecto. As manifestacións violentas causan dano adicional, pero deixan intactas as predeterminadas directrices políticas. Estas palabras foron escritas no 2013. Edie Galbraith, pode alguén dubidar hoxe da súa exactitud e da súa perfecta aplicabilidade ao caso grego? Supoño que non pensarán que Galbraith é un antidemócrata. Pero hai máis. E estou simplemente que, facendo de moneco de ventríloco de personaxes que teñen unha solvencia internacional carísima que estuveron en todo este asunto, ¿verdad? Yanis Varoufakis, en agosto no 2015, foi convidado por Arnaud Montebourg, exministro de Industria do goberno primeiro de Holanda, cesado polo primeiro ministro Manuel Valls en agosto de 2004, a participar no Festival da Rosa, en Francia-Hombrés. Moi ben. Nese intervención, di, relata, que as eleccións non poden cambiar nada, según o señor Schauble, que na primeira reunión co Eurogrupo suxeriu chegar a un acordo que permitise cumplir cos obrigas respecto da Eurozona, pero ao mesmo tempo respetar o que fora votado polos cidadáns gregos cando votaron para o goberno a Siriza. E di, o ministro de Finanzas de Alemania inmediatamente interviu: as eleccións non poden mudar nada. Se cada vez que hai unha elección as regras cambian, a zona euro non pode funcionar. Remate, por favor. Sí, remato. Isto significa a abolición dos principios democráticos por unha política en que resulta que as decisións dun eurogrupo que non foi elegido por ninguén, que nin siquiera ten regulamentos escritos, que sei que funcione formalmente, pero que manda, si eso non é un regime totalitario dentro da Unión Europea, que centella é. Polo tanto, remato dicindo que frente a eso, aínda que non poden expoñer máis que unha parte das cuestións que realmente serían non da miña colleita, senón desta colleita tomada de outros personaxes importantes, non son eu, argumentos, pois, que hai unha modesta proposición do ano 2013 que vai nunha liña que sería perfectamente aplicable hoxe e non sabemos si sería aceptable que o goberno do Estado o asumise. Se me permite, remato con unha cita, esta vez de Jean-Louis Mélenchon, de Le Rang de Bismarck, que di simplemente: a discusión sobre a moeda única non é, por tanto, unha discusión técnica e non resume de ningún xeito a tarefa que temos que cumplir. Non é máis que un aspecto do problema plantexado, do que a clave está noutra parte. Quen decide en Europa e onde nós, en Francia? A renda ou o traballo? O povo ou a oligarquía? A Banco Central ou os cidadãos? A Alemania ou a Unión Libre dos Povos Libres? Vostedes parece que están dobando ben definido de que os povos libres non existen e que os cidadãos tampouco, e son cómplices dun regime político da Unión Europea que está cargándose os principios máis elementais da soberanía popular e nacional. Gracias, señor Beiras. Grupo Parlamentario do Bloque Nacional.